nivel meteorolóxico e climatolóxico, consideramos o verán os meses naturais de xuño, xullo e agosto, co cal, pois, ainda nos queda un poquinho máis da mitad do mes de agosto, pero, bueno, tendo en conta como foi xuño, que foi o segundo máis cálido da serie histórica, xuño, xullo foi o rexistro da serie histórica, o sea, o récord da serie histórica. Agosto, de momento empezou, por decir así, un poquinho tranquilo en temperaturas, pero xa agora mesmo pola mañá acabamos de poñer avisos por temperaturas máximas para os próximos días porque volve a entrar aire cálido. Entón, bueno, pois non o podemos asegurar, pero que hai posibilidades, dende logo. En canto ás temperaturas, tivemos unha anomalía de máis de 3 graus, é dicir, foi un mes, dende logo, pois eso, batindo ese récords de temperaturas máximas. Creo que todos notamos que fixo moita calor, e destacamos que é unha anomalía de temperatura media, é dicir, fixo moita calor polo día e pola noite, non? Que é quizá significativo. É significativo que, a pesar de ser un mes histórico en canto a temperaturas, non se batiron récords históricos de máximas. Hubo días de moita calor, hubo, por exemplo, días de casi 43 graus en Ourense, 39 graus en Vigo, 37 graus e 38 graus en Ferrol. Non houve valores extremos, pero sí na media no conxunto foi extremo, non? Porque teñamos sucesivas entradas de masas de aire cálido que é a que son as que fan que teñamos moita calor polo día e pola noite. Destacamos o episodio desde o día 3 hasta o día 11, onde houve, pois, esa vaga de calor, e rematou bruscamente o día 11 con esas días que houve esas tormentas. Houve máis de 5.000 raios en Galicia que, digamos, que limparon un poquinho a atmosfera, pero despois o resto do mes seguimos falando de temperaturas moi altas.